Presunto enchufismo no Concello de Ponteareas. No pleno do pasado mes de febreiro aprobouse a modificación da relación de postos de traballo no Concello de Ponteareas. Hoxe imos explicarche en que consiste iso e como pode utilizalo Navacastro para enchufar o seu cuñado. Segundo o Goberno, esta modificación é necesaria por varios motivos, como por exemplo a creación dunha brigada de intervención rápida para o mantemento dos centros educativos ou a creación dunha unidade de desbroces que contará con 4 peóns para realizar as tarefas. Se seguimos esta xustificación que fai o Goberno da creación da unidade de desbroces, supoñemos que estas persoas se van dedicar a labores de desbroce. Mais curiosamente nesta RPT hai unha persoa que cambia de departamento. Trátase de C.Ogea, cuñado de Navacastro, que pasa de traballar no Departamento de Medio Ambiente ao de Servizos Tecnolóxicos. Cabe destacar que este home xa foi enchufado no seu momento por J. Castro, pai de Navacastro e exalcalde de Ponteareas. O cuñado de Navacastro foi naquel entonces director da antiga canle de televisión de Ponteareas, Canal TEA. A propia Facultade de Xornalismo da USC considerou ese posto como inadmisible porque eso requería de titulación obrigatoria, casualmente a que ten C.Ogea. Segundo unha tese doutoral que estudou o clientelismo en Ponteareas, o cuñado de Navacastro nos anos 80 e 90 xa se beneficiou dunha vivenda de protección oficial mentres cobraba 120.000 pesetas mensuais en concepto de dietas, ademais do seu soldo como director de Canal TEA. Deste xeito, Navacastro, da man de ACIP Independentes Ponteareas, modifica un posto de traballo na RPT para presuntamente beneficiar ao seu cuñado, que se libra das actividades físicas que tería que facer na unidade de desbroces e pasa agora a supervisar no Departamento de Servizos Tecnolóxicos a unha persoa técnica na materia que sabe máis que el. Parece que o Goberno do PP de Ponteareas quere volver ao xeito de actuar de José Castro, que no seu momento enchufou a case 60 persoas no Concello. Esta é a forma de resetear do PP de Ponteareas, con enchufismo. Ponteareas en Común claramente votou en contra. Que opinades?